Ca chegada do tempo seco e solleiro chegan os primeiros síntomas das alerxias. A primavera comezou con niveis moderados de pole, pero as últimas chuvias achegaron ademais episodios de alerxia aos ácaros. Nos últimos anos a poboación con algún tipo de alerxia estacional incrementouse especialmente en zonas urbanas. Coa chegada do tempo seco e solleiro comeza a floración das diferentes especies arbóreas e con ela tamén os primeiros síntomas provocados pola alerxia ao pole dos plataneiros, os bidueiros e tamén as gramíneas. Pero este ano, por mor das abundantes chuvias, din que hai máis episodios de alerxia aos ácaros. O que ten a chuvia é que provoca moita humidade nos domicilios e iso favorece o crecimiento dos ácaros. Entonces estamos vendo que hai moita alergia aos ácaros que xa empezou no mes de outubro. Sigue todavía por esa persistencia das chuvias. Houve aí unhas semanas de bo tempo e a xente xa se empezou a poñer nerviosa porque se ve moito polen desamarillo, que é o polen dos piñeiros, e tamén houve polen de plátano, que ese sí que é unha causa de alergia. O polen dos piñeiros rara vez produce alergia. E agora, bueno, pues está empezando tamén a polinización dos bidueiros, que se sigue o bo tempo, probablemente os pacientes que son alérgicos a este árbol tamén o noten. A primavera, por un lado, por os pólenes, e por outro lado, se chove, por os ácaros, que é o que estamos vindo nestes últimos anos que son moi chuviosos. Nos anos secos, aquí en Ourense se veía menos alergia aos ácaros, sempre se ve máis na costa. A xente que ten alergia aos ácaros, co sol está mellor, a que ten alergia ao polen está peor cando fai sol, claro, na primavera. O número de persoas afectadas por enfermidades alérxicas causadas por o pole experimentou un notable incremento. Estímase actualmente que un 25% da poboación urbana, dos que máis dun 40% son nenos e nenas e xente moza, reacciona a algún tipo polínico. O que lle recomendo é que se empezan con síntomas, que empecen co tratamento se ven que o día é soleado nesta época do ano. Non é necesario que empecen unhos días antes, porque os antihistamínicos actúan rápido. Os pacientes que non están diagnosticados, pois que acudan á consulta do alergólogo para saber exactamente a que teñen alergia e tomar un tratamento en función deso. Que estén máis tempo dentro da casa, que cerren as ventás e que ventilen pouco rato, mellor pola mañá. Bueno, se salen á calle, pois que salgan un pouco protegidos, que poñan gafas de sol, ou incluso algúns poden salir con mascarillas se teñen moitos síntomas. Cada día o equipo GISA de investigación do Laboratorio de Aerobioloxía da Facultade de Ciencias do campus de Ourense recolle mostras de pole e alérxenos. Cos datos das medicións que realizan na terraza da Facultade de Ciencias de Ourense desde o ano 93 teñen un mapa da carga alérxena da atmósfera das cidades galegas. Todos os que sean alérxicos poden consultar todos os mércores a partir das 2 da tarde os datos das principais cidades galegas na páxina da Consellería de Sanidade do Sergas. Todas as semanas recollemos os datos nesas cidades, levamos as mostras ao laboratorio, facemos o reconto dos diferentes taxa que hai e emitimos un informe de cada unha das cidades á Consellería. E, ademais dese informe, tamén facemos unha predición a 7 días para que axudar a xente que sabe que é alérxica, que ten sensibilidade a algún destes taxa, para saber se ten que comezar a tomar o antihistamínico ou non. Porque, segundo os estudos científicos, en as cidades onde hai unha maior concentración de especies alérxenas e a contaminación do aire favorece tamén a sensibilidade ao pole. Temos estudios nos que observamos que a priori a concentración, si ti me dices que onde pensas que as persoas poden ter máis sintomatoloxía alérxica, nas cidades ou nas zonas rurais? Entonces, a priori, todo o mundo pensa que é nas zonas rurais, non porque hai máis vegetación, porque sí que é verdad que nas zonas rurais hai maior, ou podemos atopar maior concentración de polen, pero onde atopamos maior número de persoas con sintomatoloxía alérxica é nas cidades, contrariamente. Por que ocorre isto? Pois, bueno, porque aínda que haxa menor concentración de grande polen nas cidades, os árbores están moi estresados coa contaminación que temos, con lo cual, dentro de cada grande polen pode haber un número moito maior de proteínas alerxénicas, que son as que realmente nos producen alerxia aos que somos sensibles a distintos tipos polínicos. Co cal, dentro das cidades é moi importante que teñamos ou que intentemos facer, mellor dito, unha xardinería hipoalerxénica para que deste modo as persoas que son sensibles non teñan tanta sintomatoloxía.
E segundo as investigacións, os datos constatan xa algúns efectos do cambio climático, como, por exemplo, que as temperaturas moderadas dos invernos están mudando os períodos de floración das árbores. Agora estánse alongando no tempo, co cal a sintomatoloxía alérxica das persoas que son sensibles tamén se van a alongar.